Os usuarios da piscina de Cambados mostran a súa cara máis solidaria. A empresa que xestiona o servizo, Biguan Aquafit, organizou unha campaña de recollida de alimentos cuxo resultado foi moi positivo. Os usuarios realizaron numerosas doazóns que irán destinadas aos servizos sociais de Cambados. Pois, bastante ben. Nós pensábamos que iba a ser bastante máis escasa, pero bueno, ao final a xente se foi animando, ainda nos quedan un par de días. Participaron nosos usuarios, traballadores que tamén aportaron, e intentamos axudar dentro que se poida que sea todo un pouco máis suave para a xente que iso necesita. Unha vez entregados, os servizos sociais repartirán os alimentos entre as familias máis necesitadas da vila. Hai, a día de hoxe, 52 familias inscritas. Esas familias, digamos, atendendo os criterios pois das traballadoras sociais e da educadora social, pois reciben os alimentos pois nunha serie de quendas e son citadas polo propio persoal dos servicios sociais que é a que fai o reparto. Son as mesmas familias tamén que, digamos, reciben os xoguetes, os seus nenos e nenas nestas datas do Nadal. Para poder atender a estas máis de 52 familias, o Concello e outras entidades realizaron numerosas campañas de doazón durante estas datas. E, bueno, súmase outras iniciativas que dende o Concello tamén pois acollemos gratamente, como que se fixo na carreira San Silvestre, e, bueno, e que veñen pois tamén para eso, non? Para que teñamos no Banco de Alimentos do Concello de Cambados a disposición pois desas 52 familias que temos inscritas que teñen máis necesidades. A pesar do bo resultado, a campaña da piscina municipal aínda non rematou. Os usuarios ou interesados en doar alimentos aínda poderán facelo ata o xoves 5.